suposto. A ver se lle aumentamos o soldo ao persoal. Por qué? Con esa cara, ou está mal pagada ou fode pouco. E para min que esta fode o que quere. Gracias polo consello. Agora vou che dar eu a ti un. Eu de ti calaba a puta boca. Estamos aquí para falar do negocio. Do noso negocio, o monte. Que funciona como un reloxo. Enchemos camións a esgalla, iso sí, pola metade, como a ti dixeches. O que che pagan por el Eso ese... non é asunto teu. A min, mentres me da a miña parte, son un home feliz. Vou introducir cambios no negocio. Os cambios son che mala cousa. Vou traer a alguén para que supervise o teu traballo. E a cousa empeora. Algún problema? Non te fías de mí? Non. Quen? Alguén serio e respectado. E que me vai conseguir o xapadura do solteiro. Papá Noel? Podes pasar. A ti choveche na cabeza ou que? Pola cara que ten, vexo que se che na noticia. É que fode pouco e mal, seguro.